Regulares! Ola, querida audiencia, benvidos e benvidas a outro novo programa de Irregulares, outro fantástico novo programa de Irregulares. Hoxe temos connosco a un excelente invitado, José Luis Sánchez Casal, que tal? Benvido. Muchas gracias, un honor. Bueno, pois, se che parece, comezamos xa coas preguntas. Sí. Por que és profesor de Historia? É unha longa historia, realmente. A miña trayectoria académica está moi ligada á miña trayectoria persoal. Eu, cando comecei a estudar, cando rematei o bacharelato, non tiña moi claro o que iba a facer. Entón, bueno, a miña idea era un pouco seguir a estela do meu pai, que fixo Dereito, e comecei a facer Dereito. Pero, bueno, en Dereito non estaba cómodo, non estaba a gusto, non me acaba de gustar, digamos, os contidos, ¿no?, relacionados coas leis, me parecía moi rollo, moi pesado, e non me vía como abogado. Entón, bueno, a mí se gustoume a historia, a filosofía, as humanidades, e fixen a carreira de humanidades. Nese intre, cando estaba pois aprendendo cousas relacionadas con John Locke ou coa Revolución Francesa, etc., fume dando conta que tiña un pouco de ganas de seguir falando o resto da miña vida sobre esas cousas. Entón, bueno, pois, como tamén a miña familia por parte de pai especialmente son todos mestres e profesores, pois seguí tamén un pouco esa estela. Sí. E por que é importante a historia? Por que ten esa importancia? A historia, a ver, pode ter importancia en moitos sentidos. A historia en sí explica moitas cousas, pode tamén abstraernos da nosa realidade inmediata, podemos refugiarnos no pasado, pois pasado tan bonito e tan pois espectacular como pode ser a Grecia antiga ou como pode ser a Revolución Americana, etc. Pero creo que o máis importante para a historia é que nos fai entender un pouco o presente. Entender un pouco como funcionan as cousas no presente. Decía un profesor de historia que o obxectivo último da historia é que o alumnado, na ensinanza de historia, que o alumnado sepa ler un periódico, sepa entender ou ler un titular. Entón, iso é moi importante. Eu creo que o obxectivo que me poño eu é que saibades descifrar as claves ocultas do presente a través da historia. Sí. E dentro da historia, cal é a túa etapa, unha etapa que digas ti, esta gústame especialmente? Bueno, gústanme moitas etapas. Teño varias que están no podium, non? No meu podium de historia temos a primeira de todas, e porque me gusta moito a filosofía, sería a época clásica, a Grecia antiga, non? Un pouco tamén o Imperio Romano, etc. Apasioname bastante esa etapa. E logo, a medida que van pasando un pouco o tempo e tal, pareceme tamén moi singular e especial ao que é a Revolución Francesa, non? Todo o que ten que ver, creo que xa sabedes algunha cousinha da Revolución, ou deberíades de saber. Deberíamos, sí. Entón, pois, a Revolución Francesa que explica moitísimo como funcionan os cambios sociais e como se pasan dun sistema como o antigo réxime a un sistema como presente, a idade contemporánea. Hai moita violencia, hai moitísimas execucións, entón, bueno, eso igual tamén pode ser interesante, non? Entender un pouco, coñecer sobre todo as personaxes históricas. E logo, apasioname moitísimo porque hai moita literatura, todo o que ten que ver, que ainda non estudachedes vos, que é o período entre guerras, entre a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial. Me parece impresionante o ascenso dos fascismos, o nazismo, o comunismo, todo ese, digamos, esas ideoloxías que xa ven en gran parte do século XIX, que se envolvense no XX, e que, bueno, pois chegan ao poder esas ideoloxías. Eso pareceme moi interesante. Sí. E logo a arte, gustame moitísimo a arte, dicir, a arte encántame, a arte gustame, pero desde as manifestacións das covas ata o presente, o sea, a arte contemporánea, etc. Sí. Pois xusto diso vai a nosa seguinte pregunta. Crees que a arte é importante na historia? Por supuesto, realmente a historia explícase a través de documentos, non? Os documentos poden ser de distinta natureza, poden ser documentos textuais, non? Que son os comentarios de texto que facemos, pero tamén hai restos materiais, como poden ser, por exemplo, as cerámicas, os edificios, etc. E logo, por suposto, a arte, porque a arte é unha pegada, digamos, da sociedade do seu tempo.
explica moi ben a visión que tiñan os artistas no seu tempo. Por iso é moi interesante, por exemplo, que estudemos para que estes na clase. Parece moi interesante tamén, por exemplo, autores como Goya, Francisco de Goya, porque foi como un periodista que utilizou a arte para explicar o presente e para ofrecer unha interpretación persoal do presente. Entón, bueno, está moi ben a arte para entender tamén como se percibía o presente, como se vivía as situacións do contexto. E tes algunha visita pendente a algún lugar ou monumento relacionado coa historia? Non teño vida para facer visitas, pero sí que é verdade que bueno, gustaríame eu tamén teño a cousa con Oriente, gustame moitísimo, entón me encantaría ir a Xapón. Está bastante ambientado isto coa estética oriental e gustaríame coñecer as sociedades, monumentos, por exemplo, gustaríame ver en Xapón Hiroshima, non? Como se explica un pouco a bomba de Nagasaki e Hiroshima e todo o que ten que ver co desenvolvemento de armas tan nocivas e tan destructivas como as bombas atómicas, non? Gustaríame ver o Machu Picchu en Perú, gustaríame ver, por suposto, en Estados Unidos me gustaría coñecer Nova York, Chicago, por exemplo, me gustaría Marrakech, no norte de África, encantaríame que non fun aínda aos campos de concentración, algúns que, por exemplo, Auschwitz, que non o coñezo, gustaríame tamén coñecer un pouco ese monumento na honra dos caídos no Holocausto, bueno, son un montón de cousas. O sea, así, bueno, en Galicia hai un montón de sitios tamén que teño por ver, pero bueno, sempre aparecer sempre a parte máis internacional gustanos e sedúcenos a veces máis. Pero bueno, xa che digo, non temos vida para ver todos os monumentos. Non, por aí a China, bueno. Sí. Bueno, pois agora imos darlle un pouco a volta á entrevista. Imos pasar do pasado ao presente. Que opinas sobre a IA? Debe de ter límites? Sí, claro. Ten que ter límites, pero o primeiro de todo porque a IA realmente é unha ferramenta que aínda non somos conscientes ne coñecemos cal é o seu alcance. Non se sabe moi ben. É dicir, a IA estamos nós configurando esa ferramenta, pero hai unha posibilidade, espero que sexa moi remota, de que esa IA tome consciencia ou actúe de forma autónoma, é dicir, que tome decisións ás espaldas do propio ser humano. Entón, eso é moi perigoso. Imaginadevos, por exemplo, se a IA pode acceder a, digamos, a base de datos ou a centros de operacións de, digamos, de exércitos de determinados países que teñen a súa disposición activar o botón nuclear ou non. É dicir, aí hai que limitala, pero aí é unha ferramenta tamén que hai que aproveitar. Evidentemente, hai un montón de avances médicos agora mesmo que están condicionados por la capacidade investigadora e de análise que ten aí, que iso aforranos moitísimo traballo. É unha ameaza tamén para o mundo laboral. Hai que saber convivir un pouco con ela e saber entender que non podemos negar o avance e o progreso, pero ten que ser acompasado tamén coa situación social. Imaginadevos que desaparecen o 50% dos traballos daqui a 10 anos. Que faríamos? Hai moitas xeracións moi maiores que non serían capaces, en un primeiro momento, en adaptarse ao mercado laboral. Moi ben, como ferramenta, é moi útil, moi simpática, moi graciosa, que tamén, evidentemente, as empregamos para facer chistes e facer bromas, pero hai que ter cuidado, moito cuidado. Sí. E que opinas da situación actual do mundo? Pois... Ti que crees? Ti saberás. Bueno, ti me coñeces. Eu estou preocupado, o sea, no día no que se grava isto... xa pasaron cousas, é dicir, estamos ahora mesmo nun conflicto aberto con Irán, e Irán podemos saber como entrar nunha guerra, pero non sabemos, igual non podemos saber moi ben como se sae desa guerra, é dicir, o mundo actualmente é preocupante. As figuras que están gobernando o mundo, estou pensando nun señor que está aí atravesando o Océano Atlántico, son persoas que non teñen culturas democráticas, que creo eu, agora isto está aí a CIA controlando, creo que non ten unha cultura democrática, unha tradición e unha conciencia democrática, e que está empezando a mudar un pouco os valores democráticos cara a unha serie de valores máis baseados na forza, no autoritarismo, na xerarquía entre débiles e fortes. Os débiles afastados, os fortes teñen que ter o acceso e o control de todo. Entón é moi perigoso. Están pasando todos os acontecementos
en Ucraína, en Irán, en Palestina, está, pues, é un síntoma de que o mundo está volvéndose tolo. E tecnolóxicamente cada vez é máis poderosa, os exércitos son máis poderosos, entón, bueno. Quero pensar que tamén hai un momento para optimismo, é dicir, que o mellor, pois, o mundo está vivindo unha experiencia crítica que igual non desemboca nun conflicto desastroso a escala mundial, que o mellor, pois, Estados Unidos ten os resortes suficientes democráticos como para conter ese auxe do autoritarismo e tal. Pero, bueno, a cousa, pois, estivo mellor noutros momentos. Pero, bueno. Bueno, pois estas foron as preguntas. Foi un placer terte neste programa de Irregulares. É un placer, estou moi cómodo, que xa vos lo digo que realmente sodes os rapaces que tedes paixón, creo, por isto, e que non debería, o sea, isto o facedes, creo, porque queredes, non gusta. Sí, non estamos obligados a estar non aquí. estedes obligados, pois ánimos a seguir e realmente moi ben. Eu creo que cando un político de turno que se vai sentar a unha mesa, ou, bueno, unha estrella ou unha persoa normal, que tamén poden estar entrevistados, como son eu, que deben estar cómodos. Eu estou moi cómodo con vos nesta aula que tedes aquí, este rincón máxico. Pois agora, como a todos os invitados, imos obsequiarche cun pequeniño agasallo, un chaveiro co logo do programa. Que ben. Pois, eu non teño aquí o meu chavero, pero teño as chaves que ocupan isto. Eu creo que hai un espacio para este pequeno llavero. Pois moitas grazas. E a vos, pois nada, non deixedes de seguirnos, Seguramente haberá outro programa, iso esperemos, pero ata entón, adeus.